Somos Dani Cabo e Eros López. e isto é Non vale furar. Moi boas, furiños, que tal, como estades? Hoxe, un día grande outra vez en Non Vale Furar. Non paramos, tío, de ter días grandes. Hoxe temos a un adestrador, un dos adestradores de moda na terceira, non? Do equipo revelación, para mí. Pero o equipo revelación, e non só é adestrador, senón que tivo unha longa traxectoria como xogador, non? Todo un trotamundos. Un trotamundos que debutou en primeira, incluso. Pode ser, sí. Hoxe está con nós Iván Carril, benvido a Non Vale Furar, que tal, como estás? Hola, moi ben, a verdade moi contento de estar aquí con vos. Moitas gracias por vir, un largo traxecto dende Vocation. Eso é. Bueno, que te parece se empezamos falando un pouco pola túa carreira, que penso que é bastante interesante. Como todos os cativos, como empezaches a xogar ao fútbol? Porque penso que estiveches nalgúna canteira bastante potente, non? Sí, pois eu empecé tarde, considero, máis comparando ca actualidade. Empecé, creo que aos 9-10 anos, en Vocation, daquela que estaba mezclado co Valdoulla de hoxe, chamábaselle Vocation Airiños. Empecé aí xogando, entrenando xa co Compostela, que daquel entonces o primeiro equipo estaba en primeira división. Entón estaba esperando a que se creara ese equipo infantil para poder xogar no Compos. Entonces estiven así un par de anos co Vocation Airiños. E cando pasei xa infantil de primeiro ano, pois xa me unín á canteira do Compos, sendo capitán daquele equipo. Tiñamos unha xeración moi boa, Rubén Márquez, Roberto Piñeiro, incluso Mano Barreiro coincidía con nós, que tiña un ano menos. Bueno, sí señor. E nada, aí botei 3 aniños, 3 anos, despois, cando acabei cadete de primeiro ano, pois surxiu a posibilidade de ir ao Barcelona. Destacabas, Iván? Eso... E daquela non lle apuntaba máis. Despois foi empeorando. Vas a Barcelona. Como era a Masía? Porque eso está como para todos un pouco de lenda. Sí, como naquela época. Pois naquela época, porque ademais, era Masía bella ainda. Eso é. De feito, vivíamos no Camp Nou. É dicir, no Camp Nou, entre a grada e o estadio, pois aí no medio facíanse uns pisos, unhas habitacións. Convivíamos en habitacións de 2, de 3, e na Masía só estaban os máis novos, porque aí na Masía creo que só había espacio para 8 personas, 16, e ali sempre había pois o tutor, as cociñeiras, entón era un pouco máis familiar. E os rapaces que iban con 12 anos, 13, pois solían estar aí, algún de básquet, e os rapaces eses máis novos. Entón nós estábamos no Camp Nou hasta que cumplías os 18 anos, que te mandaban algún piso e así. Non había toda a estrutura que teñen hoxe. Entón, bueno, pois ali éramos unha comunidade galega moi grande, igual 8-10 xogadores. Algún que despois destacase e que non... Dos galegos, bueno, Rubén Martínez, o porteiro de Coristanco, que xogou tamén no Depor. Que máis? Bueno, andaba Víctor Besada, que foi comigo, Goran Maric, bueno, foi meu irmán Jonathan, claro, un ano antes ca min. Por eso fuches tamén, en plan, por non pensaches moito. Quero dicir, ou chamo Barça, aínda que non estivera teu irmán, ibas igual. Nada de cabeza. Ademais, na nosa casa éramos do Barça, bueno, daquela... Cando te ven a buscar o Barça, pois ven a buscar o Madrid, o Valencia, outros equipos, pero non había ninguna dúbida. Viñeron máis equipos, sí? Sí, de feito estábamos nun sitio, nun entorno privilexiado, Compostela na casa, campións galegos contra o Celta en ese momento. Bueno, pero claro, ven o Barça, unha familia donde estábamos empezando no fútbol, non había antecedentes tampouco, e bueno... non había representantes, non había estas historias que hai hoxe, entón, bueno, que a meus pais lle cheguen con meu irmán que queremos leválo para o Barça, era en plan, isto que... E pois o meu sí que eu xa cando vi, era un carácter daquela, un carácter moi... non moi botado para diante, e cando vin que eso pasaba, dixen... Eu tamén quero. Dixen, bueno, que me teño que ir eu. Claro. Entón, pois... así algún compañeiro que despois chegara a ter... Iniesta, pode ser? Iniesta foi de meu irmán, compañeiro de habitación, un crack, como xogador todos o coñecen, como persona casi todo o mundo sabe tamén que é un tipo espectacular. Despois no meu equipo, pois,
complicado, aquilo é unha selección do mundo, xa non de España, porque aí había argentinos, brasileños, de Camerún. Entón, igual tiñamos sobre 8 internacionales por España. Quedamos campeóns de España de cadete. Bueno, e ao final, pois para que acabe solo chegando a primeira división, Alberto García, o porteiro este pelirroxo do Rayo, Jordi, creo que era Jordi Chumetra, que xogou no Elche Levante, Jordi Gómez, que xogou no Wigan en Inglaterra e así. E despois non sei se algún máis. Chumetra, ese era mítico, no Comunio daba puntos, Sí. Flipas, era así extremo, ¿no? Sí, moi rápido, moi vertical, sí. E despois, bueno, non sei así algunha anécdota da Masía que ao final, non sei se que recordas algunha... Bueno, a verdade é que o recordo é moi bo. Naquel momento pasei tamén, tuve momentos complicados, porque ao final a primeira vez que sales da casa, eso iba con Johnny e con Goran, que éramos irmán, e Goran era como outro irmán para nós. Estaba un pouco máis arroupado, pero aínda así estás lonxe da casa, empezaba a ver os teléfonos móviles onde podíamos ter contacto a diario con meus pais, casi cada fin de semana viñan ali, pero ao final son 15 anos fora da casa, en torno ao fútbol, que non sempre é fácil, vale? Que ao final é un vestuario donde nos levamos ben, pero ao final hai que xogar, e hai que competir para xogar, e se xogas é todo máis fácil de levar. E se non xogas os kilómetros, botar de menos a familia, pois pesa máis. Entón, bueno, anécdotas. Bueno, ali había as típicas novatadas, por suerte, eso, como o grupo galego era grande e tiñan moito peso, protexíannos, acolleronme ben. Os galegos estaba Roberto Trasorras tamén por ali, que xa salira da Masía, pero claro, cada tanto viña, e bueno, era unha voz autorizada. Entón, protexíannos. Eu non tuve, por suerte, esas novatadas que lle pasaron a outros. Por exemplo, unha novatada así... Novatadas era que te desvestían e tiñas que dar a volta a Masía ou xardín ese que había. Desvestíante... En calzoncillos, ou que podía ir en calzoncillos. A outros, ao mellor, tocaba con menos roupa. Se pasa hoxe en día, botante. Hoxe en día non pode pasar. Non pasa. Sabémolo de primeira man. Non pode pasar. Por algunha anécdota noutras canteiras. Claro, xa non pode pasar, e certas novatadas que se facían que non se van a decir, tampouco poden pasar. Se queres decir, Iván? No, esa vou a guardar. Bueno, e despois, que pasa aí? Ti volves a Galicia, non? Directamente, como é o tema de sair do Barça? Volves a, bueno, canteira de Depor, non está mal. Sí, outra vez, cando saes dali, bueno, tiven problemas de lesións, carácter complicado, xo deixera, botaba de menos isto. E, bueno, pois, cando salía dali, querendo ter outros equipos, Valencia, Atlético de Madrid, eu tiña claro que solo era ir a casa, que necesitaba outra vez volver a casa, estar preto da familia. Entón era Depor ou Celta. E acabou sendo Depor, a min apetecíame, ilusionábame, conocíamos ali xente, e ademais iba a ir con meu irmán. Etapa xuvenil, bueno, entendía que a donde fóramos íbamos a facer un equipo competitivo polo que xa habíamos, porque iba con meu irmán, un gran dianteiro, aseguraba moitos goles, eu que podía facer algunhas cousas, e digo, pois, Depor a competir co Celta, e ali fomos, e ao final 7 aniños. Unha época na que o Depor estaba petando bastante, ou xa é de posterior a Super Depor, non? Pero... Bueno, de feito, cando cheguei, creo que segundo ano, semifinal de Champions, o sea que estaba... bueno, entón sí que era un pouco Super Depor. Estábamos todos preparando ese viaxe para Alemania, e ao final... O ano de contra o... Foi co Mónaco, ao final, o Porto. O Porto-Mónaco, a semifinal foi a do Porto, co de... Mourinho, pois... Co de Andrade e Deco. É verdad. Expulsión de Andrade. Sí, por roubar collejas. Is my friend. Bueno, e despois como se suceden os acontecementos, porque quero adiantarme xa que acabas debutando co Deportivo, Iván, eso... Ostra, a ver, foi? Eu, claro, chegaba en aquel entonces, pois eso, éramos coñecidos, era unha aposta, e xa con Irureta, que era difícil debutar, era entendible, porque ao final había plantillas de 28 xogadores ao mellor do primeiro equipo, moito nivel, entón era difícil, non, que nos dera minutos ou oportunidades aos rapaces cando tiña un xogador contrastado ao lado que ele entendía, que era normal, que o iba a facer mellor que a nós. Entón, aí con el debuto xa en partido amistoso, con 18 anos. Con Irureta.
Sí, e despois no cambio, cando se marcha e acaba vindo Caparrós, que era un adestrador que xa apostaba moito pola cantera, e creo que tamén un pouco o Depor intentaba tirar para ese lado, era un pouco esa decadencia xa do Super Depor. Aí en ese verán, eu acababa de xogar o primeiro ano senior no Fabril, e ese verán pois eso, tiña ofertas de outros clubes, meu irmán quedara pichiche da terceira, entón tamén acababa contrato e iba a marchar, que marchou para o Atlético de Madrid B. Entón, claro, eu tiña esa proposta do Atleti, do Madrid, e despois de haber estado no Barça, pois sí que ir a Madrid, eu son aficionado ao Barça, pero isto é un traballo, non? Sí. Entón, despois de haber xogado no Barça, poder pasar polo Madrid B, que estaba daquela en segunda división, pois eu entendía que era un salto enorme. Que andaba por aí no Madrid B nese momento? Porque, ollo, seguro que... Pois despois aí andaría, pois, Soldado, creo que andaba tamén Mata, Soldado a pase de Iván Carril, gol, seguro. Pinta. Pero bueno, como foi? Entón, bueno, pois eu, como marchaba meu irmán, pois quería aproveitar tamén un pouco ese tirón, ese momento que acababa de vivir, quería dar o salto porque o primeiro equipo si tiña ambición para chegar, vio difícil, e ao final non quería seguir xogando na terceira, quería dar pasos hacia adiante. Entón, pois bueno, falamos co clube, intentamos arreglar unha saída, non se deu, porque levaba varios meses cunha oferta de renovación encima da mesa. E ao final pois acabamos arreglando. Eu, evidentemente, pois o club era o que tiña os dereitos, é entendible que o club non quixera que marchara. Entonces había ese cambio do adestrador, e entonces pois bueno, empecé a facer xa a pretemporada con Caparrós, e desde o primeiro, de feito, tivemos unha charla antes de todo, e desde o primeiro momento xa el, a verdade, que apostou moi forte por min, xa na pretemporada, vía que sí, que tiña importancia, que lle gustaba. Primeiro partido xa de Intertoto xa me fixo debutar, con moitos minutos en Riazor. Entón, bueno, pois non arrepinto para nada. Evidentemente, pois naquel momento pensaba que era o mellor sair, porque vía difícil o mellor ter minutos arriba, e pensaba que o mellor eso sí era o camiño que me podía facer volver ao Depor, pero para xogar no primeiro equipo, que era o obxectivo. E ao final, pois eso, precipitouse co cambio de adestrador e con eso todo. Caparrós confiou en ti, bo tipo Caparrós, que... Eu só teño boas palabras, é verdade que hai xente que di, bueno, é que usaba os canteiráns e despois non... Pero usábate a ti por algo, entón, no momento no que te dan esos minutos, esa oportunidade, depende de ti. Todos pedimos eso, non? Poder saltar o verde en según que categorías, e pois se estou ben, iba a dar continuidade. E se realmente, pois, ao mellor non estás preparado para ese momento, que é fácil que non estés preparado, porque necesites un pouco máis de tempo, pois ao mellor chegaba ao mellor non a oportunidade. Pero eu, son boas palabras, un entrenador super intenso, super real, e eso, teño moi bons recordos. Pero como xestionas eso? Porque nese momento te que eras un chaval, creo recordar que a afición do Depor estaba moi ilusionada, ao final eras o canteirán que máis ilusionaba a afición. Como xestionaches eso? Como foi despois ese participar en partidos de primeira, marcar incluso, tes aí un gol bonito contra o Español, Iván? Sí, a ver, xestioneino pois como puiden daquela maneira. Ahora todo o pasado, pois quizás non da mellor maneira, evidentemente habería cousas que cambiaría. Pero bueno, naquel momento, pois, eso era algo que levaba moito tempo detrás, pelexando, de verdade, apretando e loitando moito para que eso se dera. E, bueno, tuve a desgracia tamén de ter varias lesións musculares que hasta entonces nunca tivera, e que me quitou esa continuidade. Despois, bueno, o ano seguinte, que pensaba que quizás sería o meu ano, porque xa tiña esa experiencia, xa me sentía importante, sentía que podía dar un paso máis, pois eles, o clube, decidiu cederme a segunda división, e tamén o podo entender, porque ao final o que querían era que un xogador interesante, con potencial, que xogara moitos minutos, e o mellor ali, pois, era máis complicado. Non se deu moito, non houve moito minuto en vecindario, era en segunda división. De feito, claro, aí son cosas do clube, tiña ofertas de Málaga que acababa de baixar de segunda, que me facía moita ilusión ir a xogar ali, o club tiña convenio con vecindario, dinche que tes que ir ali, campo de herba artificial para un tipo xa propenso a lesionarse. En segunda división, un campo de herba artificial. A primeira vez e a única, eu creo que, porque daquela ainda había conflito con xogar Copa do Rei en artificial.
Entón non se me pasou, fomos xogar un amistoso polo convenio ali, nun campo de erva, non se me pasou nunca pola cabeza pensar que íbamos a xogar en segunda, se non se me houbera plantado, pero o dito fun, enseguida tuve problemas cos tobillos, e costoume moitísimo. De feito, en enero busco unha salida porque ali non daba, o sea, sabía que empecéi ben, sendo importante, encontrándome cómodo, pero despois desa primeira lesión xa non era xogar, é que xogar en herba artificial quere dicir que adestras todos os días en herba artificial, entón era matador. No Depor, claro, ainda estás aí con un equipo mítico, con Valerón, con Don Diago Tristán, Scaloni, é que había moita lenda, incluso Duscher, Coloccini, non? Sí, señor. Coloccini. Andrade, sí. É que esa época non dai algunha anécdota así, Iván, graciosa ou... Sí, a ver, aí... unha festa con Diago Tristán, o mellor. No, deso coméntase nunca, non foi verdade, pero sí que hai varias lendas alrededor desas festas con Tristán. Non foi verdade? No meu caso, no, pero hai moita lenda. Era liante, Tristán? Era un crack. Ese un sí, ¿no? Sí, era moi bo. Xenio figura, é dicir, era un tipo diferente, dentro e fora do campo. Sempre decía Sergio, o adestrador, Sergio González, que eso, que era un distinto, que nos podíamos ir a Xapón, a donde fora, que o único que conocían era Tristán, que era como se fora un xogador do Madrid. Sí. Él estaba, nada, noutra liga xogaba. Sí. De feito, esa asistencia que das despois do teu primeiro gol é a Tristán, para gañar en Montjuic. Sí, señor, e máis é un xogador distinto, un xogador super intelixente. Outra cousa é o que despois a xente pense del polo que facía fora do campo. Super intelixente, sabía e coñecía as debilidades e as fortalezas de cada compañeiro, sabía que os meus corners sempre acababan aí, anticipou, meteu o gol de cabeza, un día máis na oficina e listo. É que eu penso en ti, en como vivías, é que ao final estabas saindo do Fabril, debutando co primeiro equipo nun gran Depor, eso, a afición estaba moi ilusionada contigo. Como, non sei, como foi eses... É difícil de gestionar por eso, porque ao final o Depor e a xente de Coruña, o Depor sintió como un ser querido. Entón, claro, tes un montón de repercusión, de seguimento, 20 anos... Difícil, moi difícil de elevar, moi fácil de equivocarse, por eso sempre cando se critica esta xente nova, bueno, eu entendo, ao final é moi difícil, nadie te prepara para eso, aínda que intenten poñerte en contexto e que traballen, cada vez tense máis consciencia e se fai máis e mellor, daquela íbamoslo resolvendo como podíamos. Claro. Pregunta 09 Manu 09, si cando debutaches tiveches outras ofertas de primeira. E de quen? No, de feito aí saiu en algún programa destos da Dúas ou da ON, saiu o do interés do Madrid, e o Atlético de Madrid. E o Madrid o confirmou, pero confirmou como un interés para eso, como levaron agora a Noel e así, non? Para leválo ao filial con vistas ou con un contrato para potencialmente, pois... O Atlético non te chamaba? O equipo, claro, tiña esa proposta, pero o dito, eu quería xogar no Depor, estaba na casa en primeira división, eu vera, de feito, cando estaba fora o Depor se complicaba, eu sí que houbera habido o Depor, daba igual a categoría, por vivir eso, ser xogador do Depor, primeiro equipo, vivir en Coruña, sentir eso todo detrás, con outra madurez, con outra experiencia, non? Ao final, o que pasou cando volvín a xogar en primeira, ainda que fora, de estar xa nun sitio, nun contexto privilexiado e con outra madurez. Claro. Hai unha cousa, porque claro, ti neses anos, non sei se daquelo xogabas moito a FIFA, pero claro, vecindario no Depor, logo xa a posteriori, claro, salías. Xogabas a veces co equipo, co teu... Pas que era máis de pro. Non bueno, FIFA, claro, sí que me decía pro xente. 6, Sí que me decía xente, Iván, sales no FIFA, ou teños de no FIFA e tal, pero era de pro. Claro. É que pro 6, Iván.
con Eso, Roberto tamén. Larco. É que o Eso Pro está- 6 é verdade, non me Con acordaba. Castolo, tío. Castolo, Castolo, Sí, no, todo, que podías montar en avestruces y movidas, estaba guapísimo. No, por eso nunca tirei por o FIFA, así que me vi, me mandaron imaxes e tal, e claro, para min era Disney, non? O sea, podemos decir que nunca xogaches co teu Monicreken. Eu diría que non. Ostras, que fuerte. Podíamos conseguilo, un FIFA daquelas, estaría guapo. Ademais, que Seguro o que Pro sí, era moi bo Pro. Sí? Tiño aí Ostras, moito. tiñas que ser bo para decir ti que eras bo. Moito nivel, de feito en Coruña xogaba cos xaponeses, que había xaponeses era leche, porque esos son nivel avanzado, nivel experto, e aprendía moito con eles. En Barcelona teño ganado tamén torneos na Masía, aí metíalle moitas horas, E hoxe en día que? Zoquete. Unha vez que un é pai xa É que agora xa non é dos botóns, agora... non me dan, claro, non me dan. Hai os dedos. moito Faltanme dedos. Sí, señor. E que che vai dicir? Que recordas da etapa despois? Porque fuches pa Pontevedra, segunda B, foi un ano, promoción de ascenso. Como foi eso, bueno, pasar do Depor, estiveste despois outra vez no Fabril, pero vas a Pasarón. Como foi esa, bueno, que recordas da cidade, da xente? Moi bo recordo, de feito falaba ainda hai pouco con algún do corpo técnico de eso de Pontevedra, o estadio, a xente, o clube, non? O ambiente de fútbol, é unha cidade de fútbol tamén, un equipo que se respira esa historia, esa tradición que ten, e o noso ano foi moi bo, con algúns altibaixos por a institución do adestrador. Despois veu Pablo Alfaro, que foi a súa primeira experiencia como primeiro adestrador. Teníamos un equipo tremendo. Gerardo Carrera. Gerardo Carrera, Charles, Igor de Sousa, bueno, Víctor Bravo, non tiñamos o Claudio Giraldez, que xogaba moi pouco, tiñamos un equipo... Xogaba de lateral, Claudio. Sí, lateral media punta. Joder. E que outro día Luisito tamén nos dixo que o tivo no Clube Deportivo Ourense e dixo que era un vago, que, bueno, subía pero que non baixaba. Moita clase, moita calidad, unha cabeza privilexiada, pero se podía correr o do lado, mellor, non? Como debe ser. Claro. Sí. Pero eso, co Pontevedra vivimos un ano moi bo e conseguimos xogar ese playoff. De feito, metimos-nos na última xornada en Vitoria, eliminando, o sea, na última xornada entre nós e o Alavés. O que perdía, o empate igual nos deixaba os dous fora, o que perdía estaba fora, gañamos, quedou o Alavés fora, metimos nós, eliminamos o Oviedo a primeira ronda de playoff, despois perdimos co Alcorcón, o ano do Alcorconazo e... Sí, que aquí pregunta Antón Ceán que se crees que foi a actuación arbitral ou simplemente o Alcorcón de Ancelotti, estaba Anquela por aquel entón, era mellor equipo que aquel Pontevedra. Ti que crees? Porque foi un 3-0 en Alcorcón? Creo que sí, foi 0-0, 3-0. unha derrota fea ali, pero sí que houve o arbitraxe foi feo. Pero aquel equipo era un escándalo tamén o Alcorcón. Sí. Na casa tiñamos que ter ganado polo menos un 0, entón era un resultado complicado. Ali empezáramos moi ben, anuláramos un gol con 0-0, e fora un arbitraxe feo, pero é verdad que tiñan un equipazo. E nós tamén podía caer para calquera, pero bueno, tampouco, máis alá do arbitraxe tampouco se pode decir que fora inmerecido polo dito, porque eliminaran o Madrid, equipo tremendo Alcorcón, entón sabíamos que era moi difícil. Aquel ano, sí, o de Alcorconazo. E logo xa empezas a viaxar polo mundo co fútbol, e comezas en Austria, no Ried, que é un dos históricos de Austria, e gañas unha copa. Como foi gañar ese... Bueno, como foi a experiencia? A experiencia esa é moi boa, moi boa. A verdade que me sorprendeu para ben todo, encantoume. O clube histórico, conseguimos 2 títulos de campeón de inverno, que o club con máis de 100 anos nunca o lograra. Xogamos 2 finales de Copa, conseguimos gañar unha, xogamos a Europa League, esas previas, ese playoff, entón, bueno, unha experiencia brutal e boísima. A miña filla naceu ali, entón, bueno, a verdade que gardo moi bons recordos, manteño moita relación con xente dali, e, bueno, oxalá, espero que nun futuro pois poder voltar ali. Está sonando aí un móvil. É o teu Iván, pode ser, No... Sí. Non pasa nada. Que che iba a decir? Sí, vale. Sí. Estábamos, bueno, houve pequeno parón, xa contestaches o móvil. Onde estábamos? En Austria. O sea, en Austria. Tu filla ten nacionalidade austriaca?
Non se pode ter, é dicir, ela aos 18 anos podería decidir si conserva ou si decide a austríaca ou a española, pero ao ser de pais españoles xa por defecto lle poñen a nacionalidade española. Molaría que decidise ser austriaca. A verdad, si votáramos ali máis anos, quen sabe? Claro. Eso sí sería doloroso para nós. Joder. É que, bueno, esa etapa en Austria ti eras capitán xeral, ¿no? Porque fuches moi importante nese equipo, fuches terceiro mellor xogador na liga, se non me equivoco. Eras moi importante, non? No Riete. Sí, por eso a experiencia foi tan boa para min. Cheguei, de feito tamén me abreu un pouco as portas meu irmán porque foi o ano anterior ao mesmo equipo e meu irmán xogou moi pouco. Entón, tiña claro que o obxectivo cando fun ali era que todo o mundo me coñecera. Con meu irmán despois decíase, bueno, interesante, non o coñecemos ben, temos dúbidas. Entón eu dicía, a xente ten que saber, cando lle digan Iván Carril, ten que saber como xogo, despois pareceralle mellor ou peor xogador. Ese era o obxectivo número 1. Desde o principio cheguei, fun super importante, o adestrador daba moita confianza, xogaba por dentro, que é o que me gustaba, e ademais acompañaba que o equipo competía super ben. Entón, eso, elixeronme o terceiro mellor xogador da liga, no mellor 11, bueno, despois ao acabar ese primeiro ano si tivo algunhas propostas, Rapid de Viena, que me hubiera gustado poder chegar ali, porque era como un Madrid de Austria. Sí. O dito, había que chegar a acordos entre clubes, era imposible. Costarías bastantes cartos en sistema. Máis dun millón, sí, no? Pedían un millón, eu non o hubiera pagado por min, pero nin nada, pero claro. Checo pagaba. É verdad, no, eu decía, pero joder, e de España? Son o mesmo xogador que estaba ali, Fabril, Pontevedra, que non daba un peso por ti e agora van pedir un millón. Enganando os austriacos. No, pero joder, non chamou ningún equipo de España en plan, vente de volta, Iván. Pero non competían. O sea, de feito tiña Girona e Nasti que estaban en segunda, pero non me apetecía vir aquí. Xogar en banda dereita outra vez, non sei, non me vía. Ali abreuseme un paraíso e digo, é aquí. Aquí son o puto amo, por falando mal. A ver, verdad. No, estaba claro, ao final un xogador, claro, cando xa vas acumulando experiencias, dice que aquí o difícil que é encontrar un sitio onde estés ben, cómodo, te valoren, para que vou ir? Entendía o do Rapid como un paso adiante porque sempre podería voltar ali a Rid, pero tampouco me volvín loco. Na outra situación volveríame loco por salir. Entendía que o club apostara por min nunha situación donde eso, pues, igual non era a mellor, e salírame ben e que tiña que ser agradecido, e se o club chegaba a un acordo perfecto, e se non, pois a rendir ali. E logo continúas en Grecia, no Olympiacos Volos, non sei como foi estar en Grecia, porque Grecia é un país bastante humilde, non? O Volos, quero dicir, era un equipo... Bueno, era un equipo moi bo, moi interesante. O presidente salira da cárcel por amaño de partidos. Está complicado. Os presidentes griegos e chipriotas, os turcos incluso. Os turcos un pouco menos, pero os griegos e os chipriotas son os maiores personajes. É difícil, ali. Cobraches, por lo menos. No. O sea, si se cobrou despois, no momento. De feito, isto é un consello para calquera que vaya ao fútbol griego. O turco non o coñezo tanto. O que vos den na man, estiradio, porque igual é o único que cobrades. Despois hai que denunciar, pero o que vos den na man non hai bastantes galegos que se van pa ali, incluso de terceira, algún Cescotos, non sei se sona, foi pa Grecia, había algún máis por aí, pero non sei que tal. É un fútbol interesante para rendir, porque ten un ritmo baixo, coidannos moito a nós, os españois. O clima, o estilo de vida, que de feito, claro, viña de Austria, sorprendeu, me cheguei ali, había un montón de bares, a xente no bar, digo, isto é España, isto é toda unha casa. O idioma era complicado, aínda que se podía, logo ibas familiarizándote con algunhas palabras e ibas sobrevivindo. En inglés falaron como a nós. Podes dicir algo en griego? Bueno, Calimera, Calispera, que son eso, os días, as tardes. Calispera, sí. Eu estudaba griego tamén. Eu tin griego. Claro, bueno, mítico. Pero nada. De letras puras, vamos. Sí.
Logo, creo que a máis rechamante. Sí, Irak. Irak, tío. Como che dá por ir a Irak? O sea, non son... Non sei sabedes porque foi un gran... sei que foi unha oferta económica guapa. Claro, claro. Que non sei se podes dar cifras ou algo así. Oh, Estaría guapo. Cantidad de ceros. no. Pero seguro que foi... Porque para ir a Irak, tío, é que... Quentada histórica, Iván. Mira, mira, é que ao final daquela empezaba a ver cartos en Asia. E o mercado a explotar era o Pero Irak. asiático. Entón, pois, a mí gustaríame ir a outro sitio máis tranquilo, pero abreuse a porta de Irak. Digo, bueno, pois un equipo que xogaba a Copa de Asia esta. Entón, Sí. digo, bueno, un escaparate, vas ali, había varios españoles, preparador físico español. Digo, vas ali, despois pois xa te moves a un equipo calquera pois por ali de Asia, ainda que se gane menos cartos, pero que podes ir ca familia, que podes estar un pouco máis tranquilo. E fun ali, eso, con moitas dudas a coñecer aquelo. E cheguei e me gustou o que vin, porque ao final era Erbil, Kurdistán, hotel de 5 estrellas, centros comerciales de 5 estrellas, o clube era a leche porque gañaba a liga iraquí e tal. Bo nivel, non? En Irak. Bueno, digamos un nivel moi bo para o clube, para xogar, claro, moi bo tamén, moi fácil, ¿no? Éramos importantes, así moi populares, porque claro, a xente ali coñecíate. Tica melena aínda, non? Imagina. Parábate a xente, eso, a verdade que a acollida foi boísima, e o dito, como estábamos varios españoles, pois sentía estar arroupado. Al final íbamos a xogar a Copa de Asia, non podíamos xogar tampouco como locais pola situación do país en Irak, entón, bueno, era marchar a xogar, imagínate, contra un equipo de Hong Kong. Xogabas en Hong Kong e a volta, pois, ao mellor tiñamos que facer de locales en Beirut ou en Bahrein. Bueno, pois é que en Irak non íbamos a estar. Sí. Entón, por si acaso. Entón, claro, eu dixen, bueno, pois eles para gañar a Liga iraquí non lle fan falta os españois, son os primeiros que nos van a decir, veña, xa quedamos eliminados, suerte, xa vos chamaremos. Entón, para min era todo ganancia, é dicir, xogamos, de feito o equipo quedou subcampeón, perdeu a penaltis a Copa de Asia, entón... Contra quen? Non sei decir, de onde era o equipo que... Un equipo árabe. Pois non o sei, Algún tailandés ou... a saber. Non o sei, a verdade que che mentiría ahora. Entonces, pois eso, hubo un xogador hispano-argentino que estivera en Pontevedra tamén, Víctor Ormazábal, que el sí quedou, foi o único que quedou. E fixo o que a mí me hubiera gustado facer, e xogou toda a Copa de Asia, e cando perderon, xa acabou, rescindeu o contrato, e foi para Vietnam. Estou xogando en Vietnam 3-4 anos máis. Entón, eso, pois... Bonita zona. En Vietnam pagan, porque en baloncesto, China, Vietnam, por aí... Eu sorprendíame de que en Irak, porque nunca me sonaba de que Irak ofrecese moita cantidad de futbolistas e tal, non sonábame China, obviamente, cando empezou despois Arabia, bueno, Qatar, sí, pero claro, a Irak, Iván. É que, ostras, estaba interesante, e ao final eso era un nivel competitivo por ao que eu ainda podía estar e destacar, que ao final eso é importante, que quizás de China e así, pois non che chamaban porque había outros xogadores por diante. Entón, pois, tocou eso, Irak. É verdade que despois, como tiña o club griego denunciado, non se liberou o transfer, entonces non podía xogar a Copa de Asia, xa xogar a Liga iraquí, que xogara 2 partidos, fixera 2 goles, non me preguntes como, sin o transfer, pero dito despois para... Irak. Era... Non sabían o que era a alineación. Creo que se arreglouse nunha cafetería. Nunca tiveches medo, entón, non? Non os talibáns estaban a No, bueno, é verdade que se vive unha situación máis inestable, porque estaba o Estado Islámico daquela, bueno, e o problema era que tiña a muller embarazada do segundo e a miña nai, que non paraba de salir nas noticias, Estado Islámico, Irak, e iban carril por el medio. Kurdistán, Erbil, que claro, non sabían onde estaba e salían nas noticias en España e dixeron, buah, isto é super preocupadas. E ao final, entre que o transfer non chegaba e que a familia aquí estaba pasando fatal, pois Volviches? Pois, volvín. E tuven que devolvelo. Bueno, volviches, pero despois volves marchar, vens a España para xogar en Hospitalet, pero despois marchas a Nova Zelanda, en plan, vas a outra punta do mundo, non? Porque eso máis longe casi non podes ir. Si, se tiña marcado, ese destino tiña anotado. En Grecia coincidira con Cristóbal, que
bueno, que foi o que lle pasou isto co Fuenlabrada, co Depor, o que estivera co Covid e tal. Coincidín con el en Grecia. E el estivera ali en Nova Zelanda, faloume super ben. E a partir de aí dinxen, bueno, é o sitio para ir, ca familia, aprender o inglés, que sacaran de aí o idioma, e cando cheguei ali foi un espectáculo. O sitio, o clube, para o nivel que había, para un xogador ofensivo, todo o tempo con balón, todo o tempo mostrando as túas virtudes. Abusados, e a vida. É un adestrador, que xogábamos moi ben. O adestrador era español, xogábamos moi ben. E bueno, despois houberame gustado seguir ali hasta ainda o día de hoxe, pero as lesións que ese último tramo pois xa eran continuas, pois ao final condicionaron todo. Acabas en Noruega e acabas retirándote bastante novo. Bueno, Noruega tamén clima chungo, non? Sí. Claro, que é o punto contrario, xusto. Sí, bueno, é claro que Nova Zelanda, Auckland, ademais, é unha cidade increíble. Que guai, pero claro, pero despois que ganamos a Champions de Oceanía e vas xogar o Mundial de Clubes, que eles teñen que xogar varias previas, entón cada 3 días tes que xogar. Entón os estranxeiros son importantes para o Mundial de Clubes. Eu realmente pensaba que non podía estar para cada 3 días, eu club tamén. Entón, pois ao final non podemos renovar e chegar a un acordo, e necesitaba un sitio donde si me lesionaba o que tuveran outros tempos. Apareceu a opción de Noruega e pensaba que iba a encontrar algo parecido a Austria, estilo de vida, país, tranquilidade. Demasiado tranquilo. Demasiado tranquilo, si, ten pinta. Sí. Porque ti, bueno, pregunta aquí Bryce Fusti, que é o noso CM en Twitter, que cal é o país onde mellor se comía, ao final. E en Austria teño moi boa experiencia. Comía, pois eso, as sopas da lía, Kaspersnudel, mil historias, o Wiener Schnitzel que é, bueno, a milanesa esta de polo, tal. Moi ben, eu creo, en Austria moi bo recordo. Pero que a mí dame unhas vibras así como cociña xermánica, rollo Alemania, que, uff. Sí, pero bueno, se a ti che gustaba, Iván. A verdade que sí, eu moi contento ali e mira, eu con tal de non ter que facelo eu son super agradecido que a comida. Non é bo cociñeiro. No, a verdade que non. E despois da tua carreira de xogador empezas como adestrador. Tiñas xa claro que querías adestrar, porque comezas xa na canteira do Compos. Sí, a ver, como vos decía, estes últimos anos xa hai demasiadas lesións. Já pasas tanto tempo ou máis do outro lado da liña que dentro. Entón, pois, bueno, xa en Nova Zelanda e en Noruega xa adestraba os equipos sub-16, iba facendo algunhas cousiñas por eso, por ir tendo experiencia, por poñer en práctica 4 cousas, e xa me tiraba moito. E de feito, cando acabo en Noruega, que rompo a rodilla, e xa digo, bueno, xa está, xa non lle dou pa diante porque son demasiadas, e tiven a proposta para seguir por ali adestrando e tal, e tirábame moito, pero é verdad que a familia pois quería vir aquí, estar en Galicia, estar en Boqueixón, e bueno, sentía que tamén pois tiña que dar un pouco o brazo a torcer, e que tamén me viña ben. Entón, pois eso, vin, además iba a aproveitar eso para formarme, porque aquí hai un nivelazo de adestradores e de moi boas formacións. E digo, bueno, pois aproveito, e estas oportunidades xa chegarán máis adiante, e entendo que as collerei, non sei se mellor preparado, pero sí que a sensación de estar máis preparado. Entonces, pois, bueno, empecé aquí cos rapaces, no fútbol base, por eso, porque, mira, como futbolista, sempre en cada contrato, che botan a edade encima da mesa. Primeiro eres moi novo, eres unha promesa, entón paganche menos, e despois xa estás chegando aos 30 ou xa os tes, entón xa como que vas para baixo. Entón nunca me enterei cal era a boa idade para negociar os contratos. Pero como adestrador non hai idade. Un adestrador tes todo o tempo do mundo, entón pois quero facelo despacio, con boa letra, o dito. A veces quizáis dar pasos precipitados poida salir ben, porque ao mellor eu agora salgo tendo a sensación de que estou en un bon momento e as cousas salen mal, porque aí hai un componente tamén de azar que non se pode obviar, pero polo menos si ter esa tranquilidade, esa sensación de decir, coño, estou moito mellor que antes, síntome máis seguro, con máis experiencias, debería de ir mellor. Porque en Compostela, bueno, adestras primeiro Santiago, dis, e despois Compostela. En Compostela,
Adestras incluso algún futbolista que hoxe está, bueno, petando bastante, como Rubén López, que falou moi ben de ti nunha entrevista que limos por aí, que dixo, Iván Carril marcou un antes e un despois, que lle ensinaches ti a ese home que... Boa zurda. Un crack tamén, como rapaz, super traballador, super humilde, como futbolista, pues, moi ben. O asunto é que el viña de xogar en Lalín e dicía que era extremo esquerdo ou media punta. Ostra. Entón, que as condicións aínda non dera ese cambio físico, non se puxera tan definido, era moi trotonciño, e moita calidade, moi ganador en duelos, pero con ese sendo pequeno, sobrándolle algún kilo, e ademais é que iba ás disputas con unha sonrisa, donde outros non lle apetece, ele iba encantado, unha disputa, saltaba, gañaba, metía o pé donde xogara, se o poñías de central. Entón, pois, empecé a poñer de pivote, porque xogaba super ben, porque ganaba duelos, porque lle daba sentido a todo. E eu creo que lle encantou, que se empezou a encontrar super cómodo, tiñamos moi bo equipo, moi bons xogadores. KDTA? Era o KDTA, ele era o primeiro ano, tiñamos a mitade do equipo de primeiro ano, con nivelazo, entón, bueno, pois el durounos ese ano, tanto el como Hugo e Iker tamén foron a adestrar co Depor, ao final el quedou, pois folle super ben, alegrome un montón, falo moito tamén con el, porque por eso, a mí gustaríame que seguira no Depor como aficionado, gustaríame que el tivera esa oportunidade de xogar aí, de triunfar, e despois, mira, si fixo a túa, marchou pa Barça. Tamén non está mal, sí, podemos yo perdonar por eso, además vai cedido, e, bueno, sí, oxalá que consiga facerse madurar, facerse futbolista e poida botar moitos anos no Depor. E logo xa pasas ao fútbol senior co Noia, e no ano de pandemia párase todo cando ibades cuartos, pero entrenas a Queiruga, e Queiruga díxonos que é o cadrado que ainda non o entendemos. Bueno, a Queiruga máis adiante, non? Queiruga aí estaba xa. No, claro, Queiruga veo... Fernando, estaba... A Fernando Queiruga. Claro, Lin Queiruga e dixen... Claro, Adri Quintairos, esa época do Noia. Eu Lin Queiruga e dixen Queiruga. Son primos, Fernando Queiruga e Jorge Queiruga. É Jorge, sí. Non teño ni idea. É que Queiruga é un apelido tan raro, tío. É un apelido moi barbanzano, pode ser, así... Sí, apellido de futbolista, ¿no? Sí, Queiruga. Futbolista galego. Sí, ¿no? Queiruga. Non che convence. Sí, joder, Queiruga. Sí, o sea, sí. Son a tartaruga. Bueno, ese Noia, que tal ese primeiro ano, despois como vai evolucionando, ascendedes, despois volvedes a baixar de terceira, bueno, contanos un pouco etapa Noia, así... Pois, claro, eu daquela, de feito, fala Botana conmigo, estaba adestrando esos cadetes, tiña claro que quería adestrar homes, para eso me preparaba, pero a plantilla do Noia tiña xente moi veterana, moito recorrido, de feito había un montón que tiñan máis anos que a min. E claro, botábame un pouco para atrás. E primeiro momento, digo, eu non o vexo, ele insisteume, falei con xeite, falaronme moi ben do Noia, do sitio, do contexto para traballar, e dixen, bueno, veña, pois vamos. Bueno, desde o primeiro día encantado, o grupo para entrenar con estes xogadores veteranos tamén non facía falta que tirara eu do grupo porque tiraban eles, todo o que foran espacios reducidos era a leche, lles encantaba e tiña moita intensidade, e despois, pues, bueno, estábamos facendo un bo ano, quizás acabamos de caer esa cuarta plaza, parou, se quedaban 12 partidos, íbamos a xogar a Fisterra que era o segundo, viña de levar 7 ou 8 en Sarria, o sea, un momento complicado para eles, vendo e comparando os últimos anos, nunca acabaran os dous primeiros, 12 xornadas antes, nunca terminaran o final de liga. Que ascenderon eles ao final, ascenderon. Claro, entón, quen estaba? Sarria? Era Fisterra aí? E Viveiro. Viveiro sí que iba a outro nivel. Sí. Ese Fisterra con moitos xogadores tamén veterano, costándolle esa segunda volta, eu creo que non iba a aguantar, quedaban 12 partidos, que non son 2 nin 4, pero bueno, estábamos Boiro e nos aí o acecho, que tampouco sei se nos daría ou non, pero... Bueno, non tardastedes moito en despois subir, ascender... Que tal? Como a celebración, que tal, Iván? Como levas o tema das celebracións ti? Ti molache o tema de... A primeira, o problema foi que era COVID, era o ano de COVID, entón, pois,
estaba todo cerrado, hubo que facela na intimidade, que se celebrou e moito e ben, pero claro, pois, Pero a boa foi a segunda, non? a segunda xa foi Desmelenado, Iván. pase que a segunda tamén xa se vivira, éramos varios que xa viviramos a O mismo, primeira, claro. entón, pero sí, e a primeira, que ao final é un ano atípico, que por un lado para alguén lle pode parecer máis fácil, pero ao mesmo tempo solo 14 partidos, un equipo como a nos que intenta ser o mellor neses grupos reducidos con que había. continuidade, eu creo que era un formato que igualaba todo. Sí. Entón, bueno, doulle valor, doulle moito valor. Podemos considerar que és un adestrador con corta trayectoria, pero con éxito, non? O sea, ao final 2 ascensos con Noia non está mal. E agora... E agora equipo revelación. Sí. Que tal? Séptimos, como consideras que aprendiste desde dos erros que ao mellor pasaron aquel primeiro ano en terceira teu, agora que, Bueno, eso, primeiro tuve a sorte de ter esos 2 ascensos porque tiñamos uns equipos moi bons. Ao final, en Preferente o Noia, un equipo punteiro sempre, con proxectos para intentar subir. Eso, sempre tuve un grupo de traballo ao redor tamén moi bo. O ano de descenso de terceira, pois descendimos polo arrastre do Arosa, e competimos moi ben, a verdade é que íbamos moi limitados, tivemos un montón de lesións, fomos nos quedando con unha plantilla moi curta, fixemos o que pudemos, é verdade que ao final pois todo se pode mellorar e tiñamos que ser o mellor un pouco máis expeditivos, ou a veces fomos un pouco blandos demais, pero tamén é difícil cambiar por completo o que te levou hasta aí. Claro. Un pouco que lle está pasando agora ao Villalonga tamén. Sí. De feito, houve o cambio de adestrador, que sempre é difícil, pero claro, que te trae hasta esa terceira, esa proposta, é dicir aos xogadores, agora todo o que servía antes, agora non nos sirve. Pois o xogador que pode ser a realidade, non? A veces. Pero é moi difícil. Claro, sí. Porque además esos xogadores son vos facendo eso, e en esa categoría o mellor van máis xustos, pero é que son vos en eso, entonces non é fácil que dominen os dous fútbol, o combinativo e o fútbol de competir, de ser máis directo, máis agresivo. Tamén é moi difícil pois o que fixemos este ano de cambiar tanto unha plantilla. Moito rapaz novo, pasaches de ter moitos veteranos a ter moito talento, non? E porque tamén nos o ano anterior estivemos a punto de ascender e foi un ano con moitos cambios despois do descenso, que para min ten un meritazo e ao final non nos dou. Entonces había xente, máis eu, que tiñamos esa espiña de decir, coño, que tiña que ser e vamos a intentar outro ano máis. Entón, cando vin que todo o grupo quería continuar, digo, veña, pois eu tamén. Conseguimos ese ascenso. Pero que había moitos xogadores que querían, claro, eran veteranos e querían eso, despedirse así, ascender ao Noia, e agora vou e busco outro equipo en Preferente, adestro esos 3 días, compito mellor, porque son xogadores que aínda están para competir moi ben en Preferente, e en terceira entendemos que vamos a ter outro rol de equipo que ten que sufrir, que ten que correr moito. Entón, bueno, foi... Pernas novas. Claro, foi todo moi consensuado. Entonces, pois, bueno, apostamos por aí, por esa xente nova que pedía un paso máis, xente de Preferente, rapaces de Preferente que pedían un paso máis, xente de terceira que está por consolidarse na categoría, e despois esa base tamén nosa que tiñamos, xa con experiencia, tamén na categoría, e que están para competir. Dentro dese talento novo que tes, animaste a decir a ver quen ten máis futuro. Hai moitos talentosos, non sei, ao mellor o teu irmão ou... non sei, a ver, molla de ti o que a ver que nos contas. É que isto despois este no vestiario vai ser unha bomba, Isto é unha bomba no vestiario, despois xa lle din que si este o Chichi. Non sei. Temos moi bons xogadores, moi bons rapaces. Móllate, Iván. A ver, o fácil, pois, non sei, un xogador que nos caeu a última hora, que sorprenderá a xente que acabara en Noia, como Facu Moreira. Un xogador que oxalá consigamos ver máis arriba, máis un rapaz super traballador, humilde, e bueno, despois temos outros que quizáis, pois eso, veñen. Facu Moreira anda fino,
Anda moi ben, ademais é un gustazo velo adestrar, velo xogar, polo dito, porque ademais un rapaz super currante, non é, porque o coño, todos sabemos que en rapaces destas canteiras moi boas, que están un pouco na nube, e que hai que facer ver, bueno, isto é o fútbol de verdade, aquí o poñemos un mono de traballo, senón, sí, señor. Porque, entón, bueno, temos máis que seguramente Hugo Losada, Pedro Arufe, 19 anos xogando todo en terceira división como central. Bueno, Ti nomes se quedas ben con todos. No, pero temos é que son todos, porque Aldán te está dando un nivelazo, Mario Costela, Axel, un doble pivote con 21 anos, 22. No, son todos moi novos, entón eu sempre lle digo a eles, o mensaxe claro, están a un puñado de partidos de que lle cambia a vida. Entón, pois, estar xogando nestas categorías con esas idades, poder mostrarse, os equipos os que van a ver a xente vai a ser o Gran Peña e o Noia, simplemente porque son todos moi novos, porque se entende que son xogadores baratos, e que hai que velos, e que hai que telos controlados. Están a facelo moi ben, están eso un puñado de partidos de que lle sone o teléfono e que lle digan, coño, podes vir pa aquí e vivir uns anos do fútbol ou moi ben do fútbol. Entón, estamos cansados tamén de ver casos así, entonces por que non pensar que lle poida pasar a eles? Falámoslo antes. Bueno, o de Orocas, que pregunta: como carallo fixeches para facer de Paco un lateral que atapón centros que son medio gol? Increíble. Paco histórico, No, Paco é un crack, Mira que, claro, son esos xogadores que coñeces de xogar contra eles. Estos xogadores que cando estés enfrente, guerrilleiro Paco. Claro, os queres matar. Pero claro, eu dese sempre os prefiero ter no meu equipo que enfrente. E despois a grata sorpresa de que entrenando no grupo é a leche. Un currante con 35 creo que acaba de cumplir. E adestra como un animal, anima a todo o mundo, ponlle as pilas, eso, eleva a vara de exigencia que ao final é a clave. Que mítico, Paco. E agora tamén a de Jorge Queiruga, que é o Cadrado. Nadie sabe o que é, que non atopan. Non atopan o Cadrado. Atopan o mellor 3 lados, pero o cuarto xa é. No cuadrado, bueno, hoxe si se fala xa moito do cuadrado, antes falabas de 2 pasillos, agora do cuadrado. Bueno, cuadrado chamamos ya eso que hai entre esa ubicación entre central, lateral, extremo e medio centro, meterse dentro dese cuadrado, e despois hai outro cuadrado dentro de entre centrales e doble pivote, entonces hai eses 3 cuadrados que teñen que estar ocupados, a partir para fijar aí a rivales, etc. El o que ten que encontrar algunha vez o pase ao cuadrado, si é Jorge ten que encontrar o pase, si é Nando ten que estar no cuadrado unha vez e quedarse aí, pasa que el, se non ya pasaban, xa empezaba a correr detrás dela, entón é moi difícil. Gustaba moito Nando Queiruga a mí. Xogador, foi dos que non foi o xogador que máis me sorprendeu cando cheguei, cando dei o paso senior e ven a ese xogador ali, dixen, ostras, isto que foi aquí? Escandaloso, porque facía un pouco de todo, regateaba, xogaba con esquerda, dereita, un toque, remataba de cabeza, tiraba faltas. Digo, diferencial totalmente en preferente e en terceira tamén. Unha sorte para un caso destes raros de por que estaba no Noia, igual que agora no Villalonga Marcos Blanco, que diste que fa este xogador aquí, pois son cousas raras, e bueno, tuve a suerte de adestralo 5 aniños e teño boa relación con el. Oye, hai unha cousa importante que nos preguntan moito. Hugo Matos, que supoño que che sona, Andrés López, pregúntanos polo teu irmão. Primeiro, como é adestrar o teu irmão? Se están contentos os teus pais? E tamén, quen é o mellor dos 3 irmãos, entre Jonathan, Iker e ti? Bueno, a ver, o mellor... Hai que mollarse, Iván. O mellor son eu. Sempre que pregunten en ritmo. Sempre foi un tipo con moito carácter e que non lle esquiva aí o bulto. Despois, entrenar, adestrar a Iker. É fácil, porque é un rapaz moi inocente, sí. Si non houbera metido, se fora como a min, con ese carácter non houbera metido. Ti eres un tipo rabudo, que é un tipo que un complicado de levar, seguro, decías. Un tipo que en un momento da miña carreira houbera buscado, houbera pagado e feito o posible para telo, en outro momento escaparía dele. Entón, pues, difícil, pero dito, meu irmán
é un rapaciño que ainda está a madurar, ten unhas condicións brutales, é un rapazo que tampouco lle sei poñer o teito porque dito está a uns partidos, a uns goles de que sone a flauta porque ten unhas cualidades, unha presencia da leche, domina as dúas pernas, ten moitos aspectos a mellorar, pero claro, ten 20 anos, entón ten todo o tempo do mundo. E despois, como é para meus pais, non sei. Eu para min, o dito, se tivera outro grupo e se Iker fora de outra maneira, non o hubiera elevado nunca, porque é algo difícil de xestionar. E xa vendo un pouco a categoría, como a ves? Quen pensas que son os equipos que máis fortes, que poden estar aí arriba? Pois a categoría sempre super igualada. A verdade é que me encanta, é unha maravilla por eso, porque calquera che fai partido, calquera che saca puntos, aí estamos nós. E despois os máis competitivos, os que deben de estar arriba, pois o que espera todo o mundo, os proxectos máis potentes, Udo, Arosa, Villalbés, e despois o Sarriana, a semana que ven, claro, o Sarriana, eu son de Sarri. Pois é que a Sarriana ven... vendo xogar, con eles ainda non nos enfrentamos, vendo xogar é o que máis me gusta. O que máis me gusta, o que domina máis o ataque posicional. Está saindo a sonrisa. Moi ben, por eso. E digo antes de xogar contra eles, despois de xogar contra eles, o mellor se te digo, bueno, increíble. A ver se serio. No, claro, si ao final competimos moi ben e non os vexo tan espectacular como nos vídeos, pois o mellor cambia un pouco a opinión, pero nos vídeos, antes de enfrentarte de velo in situ, digo, é un escándalo, porque é moi difícil nestas categorías facer o que fan, dominar ese ataque posicional, dominar o rival, defender con tantos metros a espalda e facelo tan ben. Entón, pois, eso, moito mérito, e por eso os meto de cheo na pelea. Antes de empezar o ano, cos fichases e todo, pois xa a xente os poñía no playoff. Eu mellor, eu era un pouco máis escéptico mellor en ese sentido, apostaba máis por Arousa ou Udo, pero ahora que isto anda, digo, pues van moi ben. E ves só Noia peleando por ese quinto posto? Non, nós temoslo clarísimo, nós é a salvación como sexa. De feito, o que miro é moito Valladares e Gran Peña, que están moi ben tamén, como nós, porque os outros equipos non creo que sexan equipos que teñan que estar aí. Eu creo que ao principio de temporada todos, bueno, salvo Villalonga, que ao principio de temporada todos pensamos Villalonga, Noia, Gran Peña a ver que pasa, e Valladares. Mira ti. Claro, pero algún dos xa do ano anterior, pero despois os que subimos, salvo Boiro, que ten outro proxecto, outras aspiracións, aínda que está tendo problemas. Está empezando, sí. Outros veciños, Claro, pero a priori, pois eles, claro, tiñan outras aspiracións, aínda que, claro, a xente sempre lle coste decilo, pero cos xogadores que firmas, Arosa, Bergantiños, etcétera, pois evidentemente non, claro, non vas a intentar salvarte na última xornada. Nós sabíamos que iba a ser moi difícil, tiñamos a experiencia recente tamén do ano en terceira, e iso, queríamos competir, ter unha plantilla larga, unha plantilla onde puderamos tirar de calquera. Estamos tendo a suerte de que nos respetan as lesións, as dinámicas de adestramento son brutales, son as mellores en dúbida desde que nunca tiven. Eso que xe tiven moi bons grupos para adestrar, pero o deste ano é unha locura. Entón sempre miro moito eso, porque Valladares compite super ben, Gran Peña unha sorpresa tamén enorme, bueno, pois sendo egoísta, pois claro que me gusta pois que o Villalonga pois este aí sufrindo, que lle coste puntuar, porque que ao final Marcos Blanco non meta. Claro, por ao final é un equipo dos que diste, bueno, ese equipo xa se esperaba que tuvera que loitar moito, e se lle está costando sumar, pois outros equipos que teñen moi bons xogadores, é cuestión o mellor dunha victoria ou dúas que cambien esas dinámicas. Arteixo, pois claro, sorprende o resultado, non a victoria, porque o Arteixo non debería de estar aí. Exacto. Entón, pois, por aí van un pouco os tiros de pensar nos en playoff e cosas así, na xornada 11, ademais. Deixen traballar. Oye, Iván. Sí. Hai mourazos. Que che iba a decir, Iván? Última de terceira, porque vemos que a tes controlada. Sei que che molan moito os teus xogadores, pero se te deran tres opcións, o sea, unha varita máxica dinche, ficha tres futbolistas para o Noia,
que 3 futbolistas serían? Así que che saian rápido, 3 que che gusten moito. Da terceira. Da terceira. Buf, acabasme de matar, Sí. porque aí hai top que nunca están no teu mercado. E que Tes o non- mercado aberto. Sí, Infinidade de pasta. Claro, pero Bueno. ostra, ahora teria que dar moitas... 3 así que che saian rápido, que digas, este e este, pum, pa aquí, con Iván Carril, a dar cera. Uf, é que non sei, mira, por exemplo, delanteros, pasa que non empezou nada ben. Rivera do Arosa, evidentemente diferencial, encántame. Falan moito Que ben, máis? moi ben del. Medio centro. Medio centro que me encanta, pois podría ser tamén como se chama o do Ourense, Champi. Champi. Tamén chegou á categoría tamén dunha maneira increíble, tamén me encanta ese estilo de xogador. E despois Un defensiña. depois un defensa por como vin e a trayectoria que ten e o que lle aportaría a un grupo, pois tamén ahora parezco o zurdo o veterano do Audo tamén, o como se Polwes. chama? Polwes, eso. Madrid, estaba o vendo aí cascando e tal, e non me salió o Sí, nome. señor. Sei yo. Non son malas, non serían malas A incorporacións. verdade é que non, vos fichaxes. Bueno, eu te preguntaría polo un soño que teñas como adestrador, cal é o máximo? Supoño que o fútbol profesional, adestrador deportivo xa sería a leche. Están xuntos, non eses, pero sí, claro, eu como xogador cheguei a iso, o fútbol profesional, e como adestrador, pois o soño que teño sería tamén pois chegar aí. O dito, non penso en adestrar na Champions League ou así, oxalá, pero sí o fútbol profesional, calquera desas ligas que ao final eu vin que ten un contexto privilexiado, pois sí que me gustaría chegar a algo así. Se te chaman de Arabia, irías? Porque tías un trotamundos, a mellor xa estás cansado de... Que eso seguro que che deu moito a nivel tamén persoal, de andar por aí polo mundo, pero volverías a marchar agora que estás aquí tranquilo? De momento estou aquí tranquilo por o tema dos fillos tamén, que quero que medren un pouco máis, e despois sí que vou a marchar. América do Sur, decías, E me gusta moito, moito. É unha experiencia, eu creo que é unha experiencia de vida que hai que vivir. Adestrador do Boca Juniors? No, aí no, Complicado. de Boca no, aí son do outro lado. Ai, River. Son dos da banda, sí. Venos moita xente de Boca, ten cuidado que... San Lorenzo, eso que son moito de Pueblo, River non é máis de Pueblo, que son moito de eso, de Pueblo, Sí, do señor. popular. Bueno, Tes algunha rutina de partido? Antes dos partidos? A verdad que no, como xogador, pois escoitaba, pois eu que sei, esas típicas cancións antes de ou tal. algunha canción en concreto guapa? Así... Non sei din. Veña. Non sei ti, porque non son algunhas cancións Son persoais. que, eso é, que ao mellor a un o motivan, pero que diste, pero como vas escoitar isto pa A Melendi. motivarte? Non me extraña que non me extraña que xogaras así, vai decir algo, agora entendo todo, Iván. No, e despois así como adestrador, nada, eu non teño... E agora como adestrador sí que sinto que ao final estás en mans de outros. Depende moi pouco de min, pareceme o que vai a pasar. Pero levas sempre as mesmas zapatillas e os mesmos calcetines? Eso sí. Eso sí, sí. Non os lavas? Ou... No, sí os lavo, pero... En caso de evitar, pero sí, eu que sei, eso son costumbres en plan, mira, pois se fixeches isto e se gañou, pois manteno. Calcetines da sorte. Pero pouco máis. E por último, é Pablo Rivas o maior personaxe da adestraxes? É moito un crack, é o dito, igual que falo de experiencias de vida. Veterano tamén. Por eso, meu irmán, que teñen que vivir certas situacións de vestuario, que hai tipos os que hai que coñecer e cos que hai que convivir, porque Claro. eso é unha formación para o día de mañán, cando eles teñan peso nun vestuario, como son capaces de xestionar, de levar certas situacións, porque Rivas é super coñero e é o primeiro despois en poñerse a traballar, que con 19 anos ou 20 para algún é difícil diferenciar cando che acaba de tirar unha broma e xa estamos traballando. Eles un costa máis clásico ese esa nos conexión, vestuarios, desconexión. E Rivas é increíble no A ti vestuario. seguro que no teu día Andrade decíache como lle fixo a Deco, non? Pero Andrade era moi bo tipo Ten tamén, pinta. moi coñero, moi crack, axudoume moito.
moi bo tipo. Pablo Amon, demasiado boa persona. Histórico. E Colochini, que os sudamericanos son complicados nun vestuario, porque ao final isto é por plata, como din eles. E a ti dábache de hostias, e Colochini moi ben tamén. Pero dábache nos entrenamientos. Non era personal, daba yo que pasaba. Claro. Había algún que cantaba, además de Colochini. Colochini era la leche, Colochini rascaba que flipas. Despois foi para premio, en Newcastle. Fuera brutal. Algúnha vez vinlle facer aí cousas que se lle cruzaba e que xa reventara o tipo e que seguía e que lle dicían, tío, que xa está, que máis lle queres fazer? Chamadas de Colo, non? Era Sí, Colocho. Colocho. Sí. Con ese pelo, que histórico, E bueno, temos unha cousiña un para ti. regalo para Iván. Sí. Temos un regalo, Iván. Un regalo dos nosos amigos de mucha calidad que, como sempre, apoian o fútbol galego. A ver se ensinas aí a sudadera a cámara, que se vexa ben, que de calidad. Mucha calidad, que podedes mercar esta sudadera e outros produtos en tienda.muchacalidad.com co código de desconto NVF20 para ter un 20% de desconto. Así que Espero que che guste, Iván. Pues Eso para... Muchísimas gracias, a verdade que o agradezco e a utilizaré, claro que sí. Para adestrar flipas, eso incluso para abriga algún moito. evento importante. Sí, señor. Comodísimo. Hai que ser agradecido e darlle visibilidade. Sí, fan un traballo tamén polo noso fútbol importante. Eso é a leche. Xa pasamos a importante. Sí. Non sei se viches algo, Iván, temos dúas preguntas clásicas que lle facemos a todos os que veñen. A primeira é a seguinte: cal é o máximo de animal, o máis grande e tal, que lle gañarías unha pelexa a vida ou morte nunha habitación pechada e sen armas? Complicado, O máximo que lle gañaría. Eu nada, eso moi medica. Pero físicamente eres, bueno, podrías loitar fácil, eres hábil, tes pinta de ser hábil. É rápido. Que va, seguramente me lesen. Nada, unha galiña. Non aspiro máis. Cuidado, eu creo que son moi jodidas. A ver, unha sola fácil. Picante. Falábamos con Hugo Matos decía 100 galiñas non as baixas ni de coña. Pero unha galiña, sí, joder, unha... Creo que unha dona defendida. Incluso a dúas, Os que vemos cousas aí xa se complica. E xa necesitamos a visión periférica e todo. E as galiñas son moi cabronas, Sí, sí. Non é fácil, hai moita xente que ten medo. Eu detesto as aves, e as galiñas en concreto dame mal rollo. Pero bueno, se Iván mata unha galiña, pues Iván non vale. No. Conto a anécdota ou non, Darío, podo contala? É que cando era moi pequeno, eu teñolle medo ás aves. Unha oca, as ocas son malas, en plan, manche. Eu estaba, era moi pequeno, teña un pau na mau. Non sei se isto se pode emitir. E a oca viña por min. Eu viñe cun pau. E a boca non lle pasou nada, sabes? Pero escapei. Pero viñe cun pau. Admito que unha vez lle peguei a unha... Foi a única vez que agredín a alguén, ou unha oca, ou... Bueno, nunca non me mola a violencia. Non vale agredir. Sí, bueno, perdón, isto... Sigue ti. Bueno, imos ca última pregunta. Un equipo polo que non ficharías nin de coña. Hai que mollarse, Iván. Boa, pero é que claro, non teño moito deso, porque por que non iba a fichar por un equipo? Polo Boiro, o mellor. Boa, pero que entre Boiro e Noia leva, o sea, Sí, hai rivalidade, levanse ben porque ao final hai un montón de xogadores adestradores tal que pasan dun lado para outro, pero un montón. Entón, bueno, claro, a ver, o Celta non firmaría eu nin me chamarían eles, pero non por nada, non porque sean nin anti-Celta nin leches, estás máis identificado co Depor. Bueno, evidentemente, pues, si tuvera esa opción Celta seguramente habería outras e non creo que me vira por aí. E que houve xente que nos acusou de ser moi turcos esta semana por ahora traemos sí, mola, porque se hai haters significa que te escoitan, ¿no? Claro. Haters gonna hate. Decían que turcos, ahora Iván Carril, non sei que, joder. Pero trouxemos a semana, hai unha semana a Iñaki Martínez que máis celtista que... Si queredes que haxa, non? Que teña repercusión, hai que tirar pés de lado. Abaixo está complicado. Aí o tedes. Iván Carril. Con isto, Iván, moitísimas gracias por vir, de verdad. Foi un placer terte aquí, escoitarte, estaríamos horas e horas, pero Darío métenos caña. Entón, nada, moitas gracias por vir, que vaya moi ben a tempada. Moitas grazas, e agora, pois, chegamos ao repaso da xornada. Marchou Iván Carril, rapaces, a verdad que foi unha entrevista, penso, bastante interesante. Non sei como a bichedes, Timón, que estiveches fora. Eu podería escoitalo por
por horas. Sí. A verdade que sí, o Quedouse tío corto. fala, Sí, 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 Ten sí. unha voz cautivadora. Sí, Sí. moi interesante. Gustoume moito. Podería que ser sí. cantante, eu creo. Sí. Ti meticheste un par de veces na entrevista para decir que mato ocas. Eso foi. Parecía Pero é verdade, tío. Non a matei ver, ningún Si oca. baixas un pavo unha oca... Parecíame un dato fundamental. Vamos falar de outra cousa fundamental e é que imos facer un anuncio importantísimo que falámoslo xa. Hoxe é o cumple de Darío. Así que parabéns para Darío que cumple 21 aniños. Que bebé Eros. Ti xa que eres un home feito dereito. Bueno, O cumplinos hai meses tampouco. bueno, Pero que sei que temos un anuncio. o anuncio importante, quero dicir, menos importante é o gañador da camiseta do Deportivo. Efectivamente, que vamos sortear ahora mismo, En vivo e en directo, sin trampa ni cartón. Sin trampa nin cartón, efectivamente. Podemos ensinarlo a cámara máis de preto, ti que dis, para que se vexa, non? Que imos facer un sorteo limpo, que non hai nada de trampa. O que sí, claro, Un é a gañador. primeira vez que fago un sorteo con isto. É verdad. Vamos ver como sale. Non se vale? pode facer que a Claro. pantalla este en todo momento na cámara. Claro, pon aí, a ver, Esa, Darío, dalo posto ti, bueno, non sei. Nah, así está. Vale, A ver. ti dalle e que se vexa. Quen Vale, aquí están las ganadoras, cuidado. Como las ganadoras? É un gañador. Ten que haber un. Quita eso. No, ponme un. O que Ai, pasa a ver, que ensino. O plural é Martín Cardalada 14. Martín Caque. Martín Cardalada... Cardalda 14. A ver, deixa ver, quero verificalo. Martín Cardalda 14. Martín Caldalda 14. Pois é o afortunado, Martín. Enhoraboa, Martín. Levas pois a unha camiseta do Depor. retro do Deportivo e hai que anunciar para, bueno, que nos acusabades de turcos, de deportivistas, pois mañá sacamos un sorteo retro dunha camiseta do Celta. Punto. Aí está. Que como vedes? Un sorteo retro. Un sorteo Dunha Un camiseta sorteo que retro. Bueno, Un sorteo dunha camiseta retro do Celta, que non o sacamos porque nos chamarades turcos, xa o tiñamos pensado. efectivamente. Pero o sorteo, como é retro, vámoslo facer no 1954. E xa está. Efectivamente. Bueno, pasamos agora xa a un pouco o repaso da xornada con ese novo anuncio, con ese gañador do sorteo da camiseta do Depor. Temos que dicir que en primeira división non houbo liga porque houbo parón de seleccións que tanto nos gusta. Algún sí, outros Absolutamente A mí non nada. me gusta nada. Bueno, pero un parón con San Marino campeón del grupo, así que nos gusta. Gañou San Marino, ali é verdade. Sí, amigo. Bueno, segunda división, que pasou en segunda división? O Deportivo palmou 2-1 contra o Almería, porque estaba mermado polas baixas, un montón de baixas, tremendo, e o Eibar pois gañou 2-0 ao Racing de Ferrol. Non sei se o motivo da derrota do Deportivo é que este mermado polas baixas. Totalmente mermado polas baixas. O sea, xogaron Hugo Rama, Gauto e Cristian Herrera de titulares. Que va. Xa, pero eu vin Nin Mella, eu nin vin que foi Jeremai, nin segunda Lucas. parte moitísima superioridade do Almería. Obviamente, pero que, joder, quitalles a todos os titulares do Depor, prácticamente. Quitas o tridente. Quitas Jeremai, tres. Mella e Lucas, Son tres. e vais eche todo. Son 11. Xogou equipo, tres. Pablo Vázquez, que marcou. Pa min era visto que iban perder, xa o dixen antes. Tamén descansou o Obrador. Comentamos a clasificación. O Racing de Ferrol cun partido menos está en descenso, posto número 20, e o Deportivo no posto 16 con 16 puntos. Non sei. Aí queda iso. Pasamos á primeira ref. Querela facer ti, Eros? Veña, Celta Fortuna 1, Cultural Leonesa 3. Comezou ganando a Cultu con gol de Luis Chacón. Empatou o Celta. Un gol, para mí, un pouco polémico. Non sei se era fora de juego ou non. De Gael. Gol. De Gael. E logo un doblete de Antón Escobar. Así Os que galegos. moita presencia galega no partido. A cultu galaica. Gañou tamén o Ourense CF 3-2, primeira victoria con Pablo López no Couto. Había que gañar e conseguirno con un menos os últimos minutos. E logo o Lugo 1, Arenteiro 1, penalti moi dudoso de Javi Moreno, empatou a Cobra con un latigazo increíble. Pégalle forte o tipo. E primeiro tanto de David Ferreiro de cabeza. De cabeza. De cabeza, que ten mérito. Bo gol, David Ferreiro celebrou, non? A pesar de ser ex do Lugo, é de ex do Lugo, non? Sí. É que eu son Celebrou, eu son celebrou, no partidario tope. de que un gol hai que celebrar. Que mítico Ferreiro, O que Por que non vas foi... celebrar? Sí, está ben. Eu digo que só lo estou informando. Non estaba Un xudando. remate picado de cabeza. Ben, Sí. moi Sí. ben. O tema do partido é ese penalti de Javi Moreno, que pa min non é penalti Vale. na vida. Decide, para vos é penalti ou non? Nin de coña. Non podes pitar eso. Non? No.
Eu penso que creo que Jaume Cuellar, non? Sí. Vai totalmente relaxado, venlle outro por detrás, mete un pouco de corpo, tiro, porque é moito máis forte. Punto. Non Sí, é sí, penal. é que- Para mí non é penal. É Nunca na vida. O sea, nunca na vida é penalti. Por lo pero bueno. tanto, teria que ter gañado o Arenteiro. Ou non non. sei, No. a mellor Ou circunstancias do fútbol. Para min o Arenteiro dominou, pero as máis claras tivo o Sí. Lugo. O cabezazo de Eric Ruiz e a de Lesme que non remata. Dos equipos a que lles está indo moi ben, os dous galegos mellor clasificados, moi bonito derbi. Repasamos a clasificación, Sí. onde vemos que o Arenteiro sigue segundo, con 22 puntiños, o Lugo sétimo, Empatado con playoff. empatado con playoff, co Baracaldo, con 19 puntos. Despois está o Celta B, con 15, cun partido menos, e ollo co Ourense CF, que a ponse con 10, sigue con lista, pero A está... 5 de salvación. A 5, sí. A Eu 5. creo que o A 4 Arenteiro- de salvación. O Arenteiro... Vai ser 4, non? 4. O Arenteiro Claro. está se lle poñendo cara de... A cada- Cara de querer estar aí Salve, arriba. salve. Non en redes, se llama. O Arenteiro está se lle poñendo a cara de querer non estar sei aí tanto. arriba, Vendo competir a ese equipo cada semana, eu vexo os máis reforzados na súa idea. Cuidado co Arenteiro, que o ano pasado xa estuvo cerca. xa estuvo aí. Cuidado Arenteiro. E o Ourense CF, que moitos o dábamos por morto, a 4 puntos da salvación. Sí. Insisto, acaba de empezar a Liga, van para arriba, xogan ben, tiveron mala sorte, a ver que pasa co Ourense CF. Todos ben, a verdade, os galegos. A verdade Imos que ca segunda ref, parece. Dalle aí, A Mou. tope. Pois houbo dous derbis, vale? Dous do noso fútbol. O primeiro é o Pontevedra 1, Bergantiños 0. Novo líder na categoría, o Pontevedra, con gol de Fontán. Fabril 0, Coruxo 1. Volve gañar o Coruxo. O Fabril mermado, non? Xa estaba mermado o Deportivo. Pois Debutou Fabril- Kevin co primeiro equipo. Debutou Kevin no fútbol profesional, correcto. E temos un Compostela 1, Llanera 0. O Compostela que parece que está despegando. 13 de 15. Sí, gol de Soto. Vístedes E son todo boas a novas. asistencia de Manu Barreiro de Sí, Rabona. de Rabón. A Fercano, sí. Como falla Fercano? Bueno, é que si marca Fercano é un golazo porque encima pica, pero... Creo que estaba anulado por fora de xogo. Xogou moito na rúa Manu Barreiro, para facer eso. Xogador de rúa Manu Barreiro, quen o diría? Non o Engaña, diría, pero- engaña a Manu O Barreiro. pase é unha animalada. Para estar tantos anos aí na élite, ao final tes que ser moi bo técnicamente tamén, Sí. É É moi bo. É moi bo. Joder, Manu Barreiro, No, un pero un histórico. partido que o Compostela domina de principio a fin, o marcador é corto e vamos, en Moi esencia ben. son moi boas. Moi ben. Que xa está moi pretiño dos playoff, de feito. Bueno, a chave da xornada, quero preguntarvos así moi brevemente. Credes que o Pontevedra pode ascender directamente? Eu dixen no seu día que para min o líder da categoría iba a ser o Pontevedra. Reafírmome, o líder da categoría vai ser o Pontevedra. Eu dixen o contrario, que o líder iba a ser o Numancia, e tamén me manteño con que vai seguir Numancia. sendo o Numancia. Pois eu voulle dar o chance ao Pontevedra tamén. Creo que vai estar aí arriba, o Numancia vai ser o principal competidor, pero confiamos no Pontevedra. Pasamos á terceira ref, a nosa categoría fetiche, xornada número 11 e o partidazo o Boiro Atlético Arteixo. Non foi competido, 1-6 gañou o Atlético Arteixo, goleada. Estaba Que en descenso. fixo Adri Otero. Adri Otero, auténtica tolemia, 4 goliños, 4 goles, bueno, que non foron moi Como 4 fermosos. soles. Non foron fermosos. Pero son goles. Son goles. Hat-trick nos primeiros 20 minutos de partido e un 6 do Arteixo que a ver se vai para arriba. Sarriana 3, Viveiro 1, líderes en solitario, doblete de Alejandro Millán, que é unha máquina, Boedo gol co peito, parecía Messi. Un partido cunha néboa. Néboa. Na segunda Pero ao parte final, non se vía nada, E casi se lles nublou os da Sarriana, amigo. Efectivamente. Porque o Viveiro non pescou puntos de milagro. Gol de Santín, que Bueno. foi herói do ascenso a terceira. Sí, señor. Fabri 0 de 0. O 0 de 6, quero decir. A 0 de 0. Alondras 0, Noia 0, falábamos con Iván Carrilantes, empataron a ceros, Silva 1, Vilalbés 2, golazos de Cañi, e para fita... E marcou Fito Imperiale. Sí, sí, sí. Que pasa, Mou? Vou falar dunha xogada no Alondras Noia que me pareceu absolutamente Fala. espectacular. Yelko, viste o control que fai? Sí, sí, vímolo. Unha asociación aí. É que dende que dixeches que non marcaba, que non metía goles, o tipo está... No, Yelko é un fenómeno, pero esa xogada é de Oliver Benji. Eu creo que te escoitou, Yelko. Sí, Ojalá. dixo, este gilipollas. Ojalá me chamara eso tamén. Mira, estás saindo, tipo, un fenómeno, Yelko, sí, toda a razón do mundo. Despois, eso, que falábamos, 1-2 gañou o Vilalbés, moi importante vitoria, con 2 golazos. Cañi, e para fita que sigue, non sabemos o que lle pasa a ese chaval. Parafita é unha animalada.
Pois eu non sei que lle pasa a Cañi. Sí, Cañe tamén está Tamén. fino. Estradense 2, Polvorín 1, gaña na casa e frena o Polvorín, volve a gañar o No Estradense. descuento de penalti, Sí, señor. Gran Peña 3, Betanzos 1, volve a senda do triunfo Gran Peña, que está moi fino. Somozas 0, U de Ourense 0, polémico gol anulado a Antón Guisande. E Vilalonga 0, Arousa 2, cuarta vitoria consecutiva do Arousa. Barbadás 2, Valladares 1. Golazo de Isma Martínez, acá King Kun. A.K.A. King Kong. King Kun. Por que King Kun? Que non é... ten un tren inferior baixo. Isto puxo Darío, Eu pregunteime onte, por que acá King Kun? A verdade é que meteu Pensei neso, un gol a reviravolta espectacular. Isma Martínez, que Xornada de golazos, tuvo non? na U do Ourense. Sempre hai golazos na nosa terceira. Sí, A verdade é que sí. Necesitaba gañar o Barbadás e gañou. A clasificación, pois vemos eso, Vilalonga aí non arrincou ben Alberto Mariano, Atlético Arteixo, pois parece que vai saindo do pozo, e a Sarriana sigue líder, querido Eros. Estou moi contento, Moi contento porque outro partido onde primeira parte abrumadora da Sarriana, logo sí que na segunda puido haber susto. Pasaron por riba. Con dous, Podese dicir así. podese decir, con dous exes como Gianmatei e Santín. Joder. E o Viveiro vai, Pero bueno. leva unhas xornadas malas, pero sigue aí na mitade da tau, décimo, bastante... Moi- Empezou moi ben. Moi Preocupante. copada de lucenses a Sí. metade da Preocupante as xeiras de Silva e de Boiro, diría eu, Tamén. Sí. Sí. A ver, se saen, pasamos a preferente, que hoxe imos un pouco pillados de tempo. Veña. Pois A tope. veña, quen quere facer a preferente norte? Deixo yo a Eros, veña. Veña, Eros. Veña. Pois o partidazo da xornada foi ese Cidade de Ribeira 5, Pol 2, con moitos goles, que estivo apretado ata o minuto 74, onde marca o Ribeira o 4-2, sí que se caeu un pouco o Pol. Negreira 2, Santirso 1, cuarta vitoria consecutiva do Negreira con un Alberto Freire top. Oval 1, Atlético Escairón 0, primeira vitoria do Oval que demostra que quere loitar, ademais ante un rival directo. Miño 0, Sigüeiro 1, con noveno gol de Cristian Liñares. Como anda o cabrón, A mí me encanta ese nome, tío. Sí. Cristian Liñares Liñares. Brandon. O irmão de Ángelo. De Ángelo. Sofán 1, Órdenes 0, moi ben o Sofán, que se impuxo no Carral. Mugardos 2, Arzúa 0, con debut de Fontao con victoria ante un Arzúa que, bueno, o queixo Sí. mecánico ten o motor un pouco chungo. Sí. De Gripao. madeira. Ribadeo 0, Montañeros 4, siguen sendo o mismo rodillo que de sempre. Gol de Pape. Gol de Pape. Lalín 3, Paiosaco 1 con hat-trick de Brais Vila. Buah. E Lemos 2, Dubra 1, o Lemos que colle aire e fai que o Dubra tropece. E logo xa... Vou falar de Brais. Sí, sabía que ibas querer falar del e cunde que fales del. Bueno, foi compañeiro meu, non? Durante 2 etapas e en fútbol base e despois xa en preferente. Na golada, non? Sí. É o mellor xogador co que eu xoguei, que eu vin adestrar o día a día, etcétera, con moita diferencia. É por enriba un tipo cojonudo, non? Sí, é moi humilde, un chaval moi normal, ¿no? Digamos, unha Sí. boa persona. Pero xogou contra Cucurella. Xogou contra o Curella cando fichou polo Deportivo. Sí, El como fai, unha paella. nós facemos un ano moi bon en cadete división de honra por el. É que- As cousas como son. El marca a diferencia, mete moitísimos goles, vai a ese Deportivo sendo xuvenil de primeiro ano, entra no xuvenil B do Deportivo, faise con sitio, segundo máximo goleador da tempada por detrás de Adri Castro, se non me equivoco. Un fenómeno. Sí. Un fenómeno, Ti- é diferente. Tiñas unha anécdota aí que decías, el decía no adestramento, cerra as pernas e chegou a meter un cano, tal. Tiñamos, tiñamos 15, 16 anos e el no adestramento como Abusaba de vos? Abusaba sí, totalmente, no bo sentido, nada fora da legalidade, pero el dicíache. A ver, dicíache. Veña. Vou meter un caño e ti cerrabas as pernas e entraba che pelota igual. Perfecto. Xa como repaso a táboa, Montañeros líder con 9 de ventaxa, Sigüeiro, Dubra... O curioso é eso. 9 de ventaxa. Pero ti biches, o curioso é que os 4 que están en playoff teñen 22 puntos, tío. Sí, están Efectivamente. Está empatados. máis igualado que... Sigüeiro, Dubra, Sofán e Miño. Sí, e despois Tablalín e o Cidade de Ribeira con 19, que tamén están aí que se queren meter. Se o Negreira moi ben. En descenso Mugardos, Ribadeo, Oval e Arzúa. O Val quere loitar, que gañou esta Quere semana. pelexar. Non confiamos nada no Val. Pasamos a preferente sur. Sí. Pasamos ao preferente grupo 2
no que temos un partido moi atractivo en canto a número de goles e por como se deu, no? Ese Xuventude de Cambados 3, Moaña 2, o Céntez que gañou por 2-1 ante o Portonovo na casa, o Céltiga e o Pontevedra B que firmaron tábuas 1-1, o Céltiga terceiro empate consecutivo que parece que lles está costando sacar resultados estas últimas semanas. E temos un partido por todo alto, non? Un duelo de altura entre o Beluso 1, Barco 0. Novo líder temos na categoría. Sí, ollo co Beluso. 8 xornadas en perder do Beluso. Temos un Porriño 4, Atlántida Matamá 0. Todos os goles na segunda metade. Aguantou unha parte o Atlántida Matamá, pero despois pois meteronos pa dentro. Cultural de Areas 1, Xuvenil Ponteareas 1. Ollo con Vicente Schneider, que se pon na táboa de goleadores nunha posición privilexiada. Atlético Arnoia 2, Atios 0, partido bastante bronco. Umia 2, Choco 2, empata Alejandro Guillán no 93 de penalti para Umia. E temos un Berín 4, Rápido de Bouzas 0, pareceu un espejismo do Bouzas e volve na súa dinámica. Bueno, sí, están aí últimos clasificados, a táboa é o que decíades, basicamente Beluso primeiro clasificado, novo líder. E precisamente dese líder imos falar, non? Está todo moi apretado por riba, tedes algún favorito? Eu sigo co Barco. Eu no seu día dixen o Céltiga e creo que pode pasar calquera cousa, é moi complicado. Eu vou seguir co Céltiga, non me queda outra, pero é complicado, Está ben. Ti? Non, está moi ben. Ti que? Ti? Eu que non teño claro, non? Xa, é moi complicado. É que o Beluso, pois a dinámica é moi positiva, teñen futbolistas que parece que están funcionando. Bueno, están ben, o sea, é unha liga moi igualada, joder, é que pode pasar calquera cousa, seguimos na xornada 11, así que a ver que pasa. Mantémonos no que dixemos ao principio. Sí, eu dixen Céltiga veña tamén. Céltiga tamén. Sí, eu dixen Céltiga, non sei. Teñen moi bo equipo, sí. Pero non acaban de dar cachave. Están aí, pouco a pouco. Sí. E agora sí, deixamos atrás o repaso da xornada e imos co Furancho Furiño. Pois aló imos co Furancho Furiño, unha semana máis repasando o mellor e o peor do noso fútbol, non? Unha cousa importante que os resultados son só de primeira e de terceira. Por que? Porque de segunda estamos preparando unha sorpresa para a semana que ven que ides flipar. Comezamos coa primeira futbal. Remarcou, non? Ides flipar. Arranca, que Darío se enfada. Comezamos coa primeira futbal, co grupo 2, Club do Mar 5, Vista Alegre 1, Vista Alegre que non remonta. Grupo 3, Residencia 8, Meira 0. Grupo 4, Cartelle 1, Corgomo Vilamartín 6. E grupo Córgomo. 6, Córgomo. Outra vez as tiles. Grupo 6, Erizana 3, Sporting Guardés 4, con gol de Rodrigo Cabeiras no minuto 87. Quen é Rodrigo Cabeiras? Non sei por que me fixo gracia o nome de Cabeiras, porque soname como a cabo, pero en plan Cabeiras, que... Claro, é o teu... Sí, por que, tío? Cabeiras que... E logo, terceira futgal, temos Coruña 2, Santa Cruz 7, 11 Caballeros B 1. Recibiron con moita caballerosidade os 7 goles, a verdad. Ponte Carreira en Coruña 3, Ponte Carreira 2, Avellá 7. Segunda semana seguida metendo 7 o Avellá, así que van a fuego. Son de ordes, non lle podes... Efectivamente. Na Liga da Costa, Laxe 2, Baíñas 5, con remontada en 20 minutos. Ajá. E o máximo goleador do Baíñas xogou de porteiro. Sobraos, O Cota. Aí está. Sí, señor. Santiago 1, Palmeira 8, Puebla B 3, con 4 de Pablo Viturro. Ajá. Santiago 4, Agolada B 0, Berres 6. Non arranca a golada ben. No, a verdad que non. Lugo 1, comerciaron moi ben os do Comercial porque ganaron 5-3 ao 4 roldas, que ese foi o que necesitaron pagar despois. En Lugo 2, Sober 7, Bóveda 1, con 4 goles de Martín Piñeiro. A choupa da jornada foi do Covadonga 10-2 ao Barra de Miño, con hat-trick de Mario Rodríguez. Se xogou no Compos. Sí. Non creo que sexa este. No, obviamente, non creo. Pero era boísimo Mario Rodríguez. Por certo, ti dis, podo facer un... É que choupa
Xa falamos desto no outro Choupa é podcast. sorte. Ah, vale. É que Que non dicíamos peta, Choupa é sorte. Ter Chou- moita choupa, ter moita sorte. Tes unha choupa, tío. Es como decir, tes moita sorte. Bueno, Pontevedra 1, Pollo 3, Terra de Montes 5. Os goles, a verdade é que o Pollo caeu de alto. Pontevedra Ai. Terra de Montes. Sí. Pontevedra 2, Dorrón 7, Su 1. Ah. Outra vez xogaron con 12. Oxú. Vigo 1, Nieto 3, San Roque Casablanca 5. Que está como... Que son marroquíes. Porque, San porque, Roque, pon, Casablanca. porque pon Casablanca. Claro. Unha cidade en Marruecos, O mellor son cinéfilos. Das mellores cidades de Marruecos, Casablanca. Sí. Din que sí. Sí. Non fun. Tú. No. San Salvador en Vigo 2, San Salvador 8, Crecetense 1. Ajá. E o xogo... Facemos un xoguiño. Como vin que seguíades liados ca dinámica despois de ver o TikTok, Sí. pois dixen, hai que repetir ca xente que falta. É dicir, teño unha idea. Falto eu. Por que non o fai o compañero, non? Sí, digo, eu vou dicilo. Sí. No, tes que... Cumpleañero. No, pero primeiro fago eu. Pero tú primeiro. Sí, e despois Darío. Veña. Sí, un día especial. Naturalmente, Cabo Fano Eros non o vai facer. Do Atlético Arnoia, que do nos... cemento mecánico. Que nos regalaron a bufanda, son de putísima madre os do Arnoia, Perdón polo taco. Fala ben, no, Sí, fala perdón polo ben, taco, tío. quenteime. Estarás moi mal falado. Quenteime, tápamo así, que teño que se... Pero escoita, solo un segundo, Bueno, no, queda No, como... todo Queda todo unha, tempo. queda Vale, sí, mellor. Todo tempo Hai que dar show. Vieito estivo moi divertido. Quédame Así ben. que, sí, quédache. É que eu sabedes que o meu aspecto para mí é moi importante. Quédache de puta madre. Dalle. Logo- De Xa- verdad, estás inmellorable. ahora Explicar mismo. un pouco a dinámica do Sí, xogo. explica aí a dinámica. Bueno, nós poñemos unha nota e Cabo ten que ir facendo preguntas de fútbol para que saque a nota. Claro. Por exemplo, Un partido. cal poñemos? Poñe de número. E dámoslle xa, que se non tardamos moito. Veña. Eu teño que adiviñar Pois o xa número está. que marcaste. Tes que Vale, pois adiviñar. mira, a pregunta é para Eros. Un dianteiro que teña esta nota. Dianteiro de primeira división. Sorluz. Fua. Sorlot. Mou, Dime. un adestrador. Sí. No, perdón. Un equipo da terceira que teña esta nota. Un equipo de terceira que teña esta nota. Sorlot, Vale, creo que xa o saquei. O Racing Vilalbés. Hostia. Se queres dar outra volta. No, Que non os fai estamos falta. menos. Xa o teño. Ten que ser un 8 ou un 7. É dicir, vou dicir... Gustache Sorloteros, me cago na Me hostia. gusta moito Sorluz. Un 7. Primeiro erro neste xogo. Un 8. Era un 8. Era un 8. Era un Sabía oito. por o Villalbés tiña que ser un 8. Tiña que ser un 8, verdad? Vale, pois ahora quito Ahora meu de aquí. toca a Darío, sí, que se... Sí. No, falla. Toca, sí. Vente pa aquí. Tío, eu... É día especial. Vente pa aquí, é día especial. Rápido, que temos que acabar. Veña, va. Xa que como facemos? Unha pregunta a min e outra mouza. Sí. Bueno. Basta tapar ti. Senta. Colle o sitio principal. Sí, Eso. pon- Tapa ben. Isto vais a cortar, Pero bueno. Sí. Tápalo ben. Sí. Veña, Vale. poñede. xa Pois o parece- primeiro para Mou. Primeiro poñemos a nota. Vale. Non me volvedes pillar noutra. Pero hoxe estaba jodido. A ver, Mou. Pero empezamos... Ya, ¿no? Empezamos. Sí. Ben. Está. Sí, pregúntame a min se queres. Vale. Esa nota. Un Vale, campo de terceira. Un campo de terceira. Vale, a Rivela, de Sarriana. Tía, non sei moi ben. Un campo de primeira. Un campo de primeira. Pois Un campo de primeira, estarme metendo nun compromiso, a verdade. Un campo de primeira... O campo do Las Palmas. Tía, hostia. Faltaba unha Aeros co de Rivera, entonces, entendo. Faltadón aéreo, sí. Un. ¡Un! ¡Oh, cantache! Joder, co de Las Palmas é unha cousa... Que faltada que Rivera, ¿no? É que a Rivera non a conozo, pero de Las Palmas a mí Está non me guapo, gusta nada. ¿no? A ver, Seguro pa que- probar. Pois este son 5.
Puxemos un 5. E non só tes un 5, senón que tes unha tarta para ti. Quita iso, meu. Bueno, moitas gracias. Pero non me pillas outro. Que iso? Sopla. Dos teus colegas. Como se nota que era de fútbol. Sí, pois aí levas. Moitas gracias. Dos teus colegas. No, falta el Marco y tal que estaban aí. Darío estaba aí. Xa, presentado. Hostia, está guapísima. Está moi guapa esta tarta, Sí, non? Parabéns, parabéns, 21, joder, chegaches, moi ben, tío. Chegaches. Joder, moi ben. E con isto imos despedir, non? Nada, señores, hai que pechar un podcast. Bueno, tras esta sorpresa, Darío, pechamos o podcast. Estade moi atentos ás redes sociais, imos sacar o sorteo. O sortiño do Celta, non vos olvidedes. Poñeremos en contactos co gañador. Sí. Pouco máis. Seguiremos aquí como sempre. Seguide Falando disfrutando da vida, esas cousas, non? Sí. Seguídenos en todos os lados, menos pola calle. Suscribidevos. Falaremos como sempre. Do fútbol que máis nos gusta. Maravilla. Te gustou a sorpresa, ou Darío?